Juan Rafael San Juan de Moreta naceu en Madrid e dende moi novo sentiu a vocación da enxeñería. No seu propio relato, lembra como cada paso da súa traxectoria estivo guiado pola paixón por construir, polo esforzo constante e pola convicción de que os retos son oportunidades para medrar. Para él, ser enxeñeiro sempre significou asumir compromisos e afrontar responsabilidades con seriedade e dedicación. A profesión ensinoulle a perseverar e a non renderse nunca, mesmo cando as dificultades parecían insalvables. Con esa actitude foi consolidando unha carreira marcada por proxectos de gran relevancia que hoxe pode contemplar con orgullo ao mirar atrás. Defínese como traballador, compañeiro, comprometido e aberto á aprendizaxe continua, virtudes que lle acompañaron en cada etapa da súa vida profesional. E recoñece tamén que detrás de cada logro estivo sempre o apoio da súa familia, a quen considera o seu verdadeiro piar e fonte de fortaleza. Para él, eles foron a base sobre a que construíu o seu camiño e o maior motor dos seus esforzos. Gústalle o deporte e xogar ao golf, o que deu lugar a compartir grandes momentos con outros enxeñeiros de camiños. Juan San Juan considera que ao longo da súa vida profesional aprendeu que a enxeñería non só consiste en deseñar e construir, senón tamén en deixar pegada, en achegar solucións que melloren a vida das persoas e que permanezan no tempo. Esa convicción acompañounos sempre e deulle sentido á súa carreira. Hoxe recibe a medalla ao Mérito Colexial de Galicia.